Damas e trapalleiros, benvidos a nosa derradeira función. Somos a compañía teatral Nova Velodrama. Espíritus do máis aló, espíritus do máis sacó, a nosa petición atendede, que se cumpra facede, resucitade algún espírito que goce de axudarnos. Fala, madriña, sabes como se fai? Lembra que só és actriz. Sabedes por que o vizconde teme as meigas? Porque cree que o poden derrotar. E que credes que fai para superalo? Subiremos impuestos y motivaremos a nuestros soldados con vales de descuento por Navidad. Desta boneca estou namorada. Se alista, romperános o corazón os tres. Quizás te sirva para rezar firme de todo canto mal fixeches. Eu antes odiábamos. Pero é que agora entendo. Deu ser espantoso, Teño complexo co meu aspecto, atemorizo a xente. Para el ojo del pobre, toda nobleza es idéntica. Teño pensado reconverterme ao catolicismo. Gáñase máis. Non hai nada que me irrite máis que a xente morra sen o permiso. Nestas terras, eu decido quen e cando. Pero, niños, pidamos axuda porque é o máis valente que fixen xa máis. Pedir axuda é negar para renderse. Vístedes o seu verdadeiro rostro. Fixemos pública a maldade dos que nos gobernan e finxen protegernos. Isto é a revolta. Non podo facerme dano, mais a calquera o peor mal provoco. Bueno, unha festa sin unha nariz de polla, un escombro dominicano, un día roquiño, eso non é festa nin é nada.